Dúcias de persoas concentrábanse esta mañá ás portas do Centro de Saúde de Ribeira para demandar a incorporación de 3 médicos ao cadro de persoal, co fin de asumir o cupo de 4.000 pacientes que na actualidade carecen dun profesional asignado. Levamos anos con déficit de médicos, déficit estructurais, sempre partimos de 3 médicos menos, de 14, nunha plantilla moi amplia, que os que se suman, pois ausencias puntuais. Eso fai que haxa casi 4.000 persoas adultas que non dispoñan dun médico asignado, o sea, cada vez que veñen por un problema de saúde, eles van a ser atendidos, pero van a ser atendidos por un médico diferente. Isto nunha patoloxía crónica, nun paciente, nunha medicina familiar e comunitaria non ten sentido. A protesta, que coincidiu con outras convocadas en concellos de toda Galicia, será a primeira das concentracións semanais que desenvolverán todos os xoves ás 12 ata conseguir que se dote o centro do persoal necesario para garantir a calidade asistencial a todos os pacientes. Dende a plataforma fan tamén un chamamento a secundar a mobilización convocada por SOS Sanidade Pública en Compostela o próximo domingo 6 de abril. En toda Galicia se están promovendo hoxe concentracións para recordarnos os problemas e os atrancos que ven sufrindo a asistencia sanitaria en Galicia. Vale? Problemas que vemos arrastrando moitos anos e que queremos visibilizar nun día como hoxe en distintos puntos de Galicia e que concentrarémonos o día 6 de abril en Santiago nunha macromanifestación para demostrarlle á Xunta que debe de poñer os medios necesarios, os profesionais necesarios para que podamos dar unha atención sanitaria de calidade. A plataforma disporá autobuses gratuitos dende varios puntos do Barbanza.